Eu creo que o comunicado de ETA pois é unha moi boa noticia, unha moi boa noticia. É certo que se pode calificar de un feito histórico, evidente que é así, e que, polo tanto, abre un novo escenario de paz e normalización democrática en Euskadi, non? E, polo tanto, eu creo que ese comunicado, ao final, esperado, por certo, durante moito tempo, demandado, por certo, durante moito tempo, é unha boa noticia para os vascos e para as vascas, é unha boa noticia para todos e todas nós.